benvidas de novo a N&C, a tenda de Boiro, de tallas grandes, das tallas das mulleres reales de todos os días. Vamos a ver desta vez a colección de primavera-verán. Esta é parte da nosa colección. Temos monos, dous modelos distintos, lévanse moitísimo este verán. Moda print, os pantalóns, vaqueras en todas as tallas, faldas pantalón, e, bueno, agregamos tamén bisutería de alta calidad, bolsos, fulares, roupa sport, máis de vestir, cómoda, totalmente feita en España, de tallas de 40 hasta 64. Prendas de moito vestir, vestidos de festa, de madriña, para tallas hasta 60. Bueno, pois este é un pequeno resumen da nosa tenda de Boiro. Podedes atoparnos tamén no Facebook e agora recén estrenamos unha web www.tiendaxl.es. Vengan a visitar la tienda de mi mamá. Es en la calle principal de Boiro.